Nova lei aprobada polo Goberno galego e que remite á Cámara. Me refiro ao proxecto de lei de horarios comerciais. Ten un doble objetivo. En primer lugar, adaptar a legislación autonómica á legislación básica do Estado e, en segundo lugar, atender as peculiaridades de Galicia e especialmente as necesidades do pequeno e do mediano comercio. Adaptamos o novo marco legal á legislación básica do Estado, pero facémolo ampliando a liberdade horaria dos pequenos comercios galegos. Todos aqueles comercios que teñan menos de 300 metros cuadrados terán liberdade horaria. O facemos optando polo mínimo permitido en canto aos horarios e os días festivos das grandes superficies. O facemos en consecuencia sendo fieis ao compromiso de respetar as peculiaridades do comercio en Galicia, que son basicamente as peculiaridades do pequeno e do mediano comercio. Así cumplimos os compromisos do programa electoral e así cumplimos tamén inmediatamente, unha vez finalizados os trámites, con este novo proxecto de lei que remitimos á Cámara de forma inmediata.